Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Teño idade abondo para coñecer a moitísima xente en distintos lugares e circunstancias, pero coas características que Manuel Blanco Villar nos demostra día a día, non coñecín nunca a ninguén. Manuel, xunto coa súa fiel familia, representa o que o ser humano pensante é capaz de levar a cabo na súa estadía neste universo no que nos corresponde exercer. Manuel, xunto cos seus, é un polifacético persoeiro que non só destaca pola súa mestría no uso da palabra, senón que é un excelente antropólogo, etnólogo, ecologista, así como arqueólogo descubrindo as vivencias, costumes e feitos dos nosos antepasados no lugar de Codeseda. Manuel e os seus foron quen de recuperar a idiosincrasia da nosa terra dun xeito tan didáctico que, grazas a estes persoeiros, temos a posibilidade de descubrir quenes foron e como viviron os nosos ancestros. Hoxe porei voz aos primeiros parágrafos dun traballo que Manuel regálanos no número 21 da nosa revista Nós, a xente do redor, para que vos con ela nas mans disfrutedes da sensibilidade diste magnífico texto titulado Primeiras consecuencias do abandono do noso rural. É indiscutible a responsabilidade que teñen os organismos públicos de resolver coa maior celeridade as enormes carencias do medio rural galego. No que atinxe a ordenación e vertebración do seu territorio mediante unha concentración parcelaria axeitada e xusta, que se me antolla imprescindible e urxente, así como na promulgación e posterior seguimento do cumprimento e resultados dunha normativa axeitada para manter limpos os nosos montes, bosques e ríos, sobre todo na proximidade de estradas e camiños rurais e dun xeito moi especial nas contornas do solo de núcleo rural das nosas aldeas, ademais de tomar as medidas acaídas para mitigar no posible as nefastas consecuencias do impacable avance do cambio climático que ameaza con abocar a terra galega a unha desertización lenta pero segura. A parte do que poida facer a administración, que é moito, hai outra circunstancia que ten unha influencia decisiva no imparable despoboamiento parcial e mesmo total das nosas aldeas, no lamentable estado en que se atopan a día de hoxe os territorios rurais e tamén os 1000 ríos, regatos, fontes e mananciais que constitúen o soporte esencial do territorio no que se asenta este Edén chamado Galicia, no que temos a inmensa fortuna de habitar. Queridos amigos, coa nosa revista nas vosas mans, terminade de disfrutar deste delicioso e didáctico artigo do noso compañeiro Manuel Blanco Villar. Grazas, Manuel.